A primeira xuntanza da Mesa Local pola Sanidade Pública de Rianxo, na que ademais da corporación estarán representados os sindicatos e entidades sociais e empresariais do municipio, pretende analizar a situación dos servizos sanitarios no concello, anticipándose os problemas que poidan xurdir ás portas do verán, cando a falla de persoal afecta a calidade da asistencia sanitaria. A noticia que tiñamos era que se incorporaba algún médico máis, en concreto 2 persoas, que chaman médicos deslizantes, ao Centro de Saúde de Rianxo, e queremos comprobar que iso sexa así, que con estas medidas, de alguma maneira, se soluciona parte da situación da sanidade en Rianxo. Queremos tamén anticiparnos o que normalmente acontece nos veráns, que é unha falta de previsión e de elementos no centro de saúde que leva a que sempre falten pediatras ou pechen determinados servizos, non? Ademais do incremento de persoal facultativo no Centro de Saúde de Rianxo, dende o Concello consideran necesario abrir unha quenda de tarde para o servizo de urxencias. Non existe un servizo de urxencias, un PAC de tarde, e que implicaba que cando hai unha chamada a urxencias, o médico ou médica que está polas tardes, vai atender esa urxencia deixando o cupo que ten sin atender, ás veces agardando boa parte da tarde, outras veces directamente suspendendo esa consulta. É algo que entendemos que pode ser evitado incorporando un PAC, un punto de atención continuada, que abranguera tamén as tardes de atención no Concello. Tamén abordarán a reapertura do Centro de Saúde de Taragoña, pechado dende o inicio da pandemia, o que ocasiona numerosos prexuizos para os seus preto de 3.000 usuarios que deben desplazarse para calquera consulta ou proba médica. Coa xuntanza prevista para este xoves ás 8 da tarde, que agardan sexa a primeira de moitas, o Concello busca tamén dar resposta á difícil situación do persoal sanitario, que ademais da sobrecarga de traballo debe, en ocasións, sufrir o enfado dos pacientes ou non poder prestarlle a asistencia axitada.